A moda volveu encher as rúas da cidade nunha nova edición da Noite Aberta organizada pola Asociación de Autónomas de Lugo e que cumpriu así a súa 8ª edición cun éxito rotundo de participación, por certo. É importante porque é unha maneira de publicitarse, de darse a conocer os comercios, por unha parte, porque a veces hai xente que traballe, que non ten tempo noutro horario, e despois tamén porque é unha maneira de facer festa e de ofrecer aos clientes algo diferente. É unha noite que suele funcionar bastante ben, tanto polas promocións como porque as tendas se fan unha verdadeira festa dentro, non? Entón, pois eso anima moito a clientela a acercarse. É unha gran oportunidade para favorecer o desenvolvemento do, sobre todo, pequeno comercio lucense que por tantas dificultades leva atravesando nos últimos anos, e a través deste tipo de iniciativas pues, lógrase de alguna maneira potenciar as súas particularidades, a súa capacidade para chegar a todos os lucenses. Na pasarela subiron as propostas de 40 establecementos que amosaron o mellor das tendencias para esta tempada outono-inverno, para nenos e maiores, e baixo a atenta mirada de centos de lucenses que abarrotaron a Praza Mayor. Me parece moi bonito todo. Estupenda, sí, sí. Tiña que facela máis veces ao ano. A maneira de promocionar un pouco tamén non solamente os comercios, sino tamén a ciudad, así tería máis vida todo, non? Pero como cada ano esta edición, a Noite Aberta tamén contou con novidades, pasarrúas, actividades de animacións para nenos e un concerto fin de festa co grupo A Penúltima. A verdad que está moi ben, é unha forma de promocionar tamén as tiendas aquí de Lugo, bueno, ver todas as tiendas aquí nun único sitio, e bueno, despois a verdad que podemos aproveitar tamén para ir de compras hasta as 12 da noite. Unha festa do comercio lucense é apoiada e registrada polas cámaras da Fundación TIC. Nos temos que agradecer, como sempre, a la Fundación TIC, que estáis presentes en todos nuestros eventos, que hacéis vídeos tan bonitos siempre e que nos ayudáis, por supuesto, a que se conozca todo lo que hacemos. Es muy importante porque sin vuestra publicidad, sin vuestros vídeos, no llegaríamos tan lejos. Descontos, sorteos, música, caterings, cócteles, hasta 70 tendas participantes na Noite Aberta embórcanse cada ano para que os compradores gocen desta xornada. Xa fai anos que vimos colaborando con Noite Aberta, a verdad, a xente volcase moito na calle, temos descontos especiales durante todo o día, un 30% de desconto xa sempre. E os compradores agradeceno. Me parece unha idea estupenda, porque bueno, yo que soy una persona que trabaja de lunes a sábado, pues me permite pues eso, comprar fuera del horario laboral y bueno, y ver un desfile en el centro de Lugo, que es una actividad que no es habitual y creo que está genial. Y conoces las nuevas tendencias del otoño-invierno del 2018. Unha iniciativa que, sen dúbida, contribúe a promover o pequeno comercio local.